¿Qué tal, míster? Hola, Adrián Cantal de la cadena SER. Bueno, esta semana hemos visto en los entrenos la novedad, ¿no?, de ver a muchos de los jugadores del Fabril que ha terminado ya la temporada. No sé si tu idea, la idea del club también es que puedan tener presencia en estos dos partidos. Bueno, sería tremendo, ¿no?, para ellos. Bueno, bo día a todos. Sí, a verdade é que nada máis acabar o Fabril, pois, bueno, tíamos claro que, bueno, pois eso, 2, 3, 4 futbolistas que podían adestrar con nós, tratar de axudarnos, veremos hoxe depois do adestramento de hoxe, pero, bueno, é moi posible que entren na convocatoria varios dos futbolistas que están adestrando con nós, porque nos van a aportar tamén esa enerxía, bueno, pues esa ilusión tamén para estos días. Creo que bueno, poden ter as súas opcións, non? ¿Cuáles son esos chavales que, si ya lo tenéis decidido, que van a viajar? ¿Son los que hemos visto, por ejemplo, en el entreno de ayer, esta última criba? No sé si ya lo tenéis decidido. Sí, bueno, decidido hasta a final do adestramento non, porque, bueno, sempre poden pasar cousas, tamén hai xogadores con certas molestias e teremos que valorar, pero, bueno, sí, estarán entre os que estuveron con nós estes días, tanto onte como miércoles. Y te quería preguntar también por Zaka, que bueno, pues ha tenido ese accidente el otro día, no ha entrenado prácticamente toda la semana. ¿Para qué está ahora mismo y cuál es su pronóstico? Bueno, Zaka, que no primeiro momento, pois despois do susto, pois bueno, pois vimos que casi prácticamente non tiña nada de gravidade, pero sí é certo que está dolorido, que ten magulladuras que lle imposibilitan ou lle posibilitaron hasta hoxe adestrar. É difícil que poida viaxar porque, bueno, repito, ten sin ter nada grave, pero ten magulladuras e dolor polo corpo, non? Buenas, Óscar Surso de La Voz. Cuéntanos un poquito también, dentro de las precauciones que hay que tener a final de temporada, después del desgaste, también cómo está Mario, que se perdió algún entrenamiento y no sé cómo anda. Sí, bueno, Mario outro día no descanso tiña unhas molestias na cadera e non podía seguir. No inicio da semana pois estuvo pois cas cargas un pouco bueno, facendo un pouco un control de cargas para non castigar esa zona. Ayer adestrou con normalidade, en principio máis alá pois de que, bueno, é un dos xogadores que máis carga de minutos leva tamén, e que eso cando levamos 40 xornadas pois ao final tamén se nota, pero creo que está ben. Ademais de Mario, creo que outro día salimos con varios futbolistas con certas molestias e ao final pois prácticamente todos están bueno, pois con gañas e a disposición bueno, do equipo e do adestrador para poder para querer viaxar, non? Creo que iso tamén fala ben un pouco do compromiso do equipo, dos futbolistas bueno, para neste momento, non? Bueno, el Depor se va a convertir de alguna manera en un poco juez, ¿no?, por abajo y por arriba en las dos jornadas que quedan. ¿Eso es un factor al que agarrarse desde el punto de vista de motivación? Bueno, levo dicindo unhas semanas, non? É certo que estamos xogando nestas últimas 4 xornadas, non? Desde que ganamos Albacete, as dúas que xa xogamos e estas dúas que van vir, con equipos que realmente teñen marcado ese partido contra nós como un partido, bueno, pois con recibimento ao Sporting, sabendo que podía ser o da salvación. Outro día o Granada, pois co cambio de adestrador, tamén partido clave para eles. Falaba esta semana aos medios de Zaragoza de partido do siglo para o Zaragoza, bueno, pois por esa posibilidade, non, de certificar a súa salvación despois dunhos momentos moi complicados. Bueno, para a semana que ven co Elche, pois que se pode xogar o ascenso. Evidentemente o calendario nos pon nesta situación, e a realidade é que independentemente de que seamos xuíces ou non, realmente nós o que queremos é competir sempre, non? Decía, levo dicindo tamén estos últimas semanas que non entendo o fútbol se non é competir, non entendo pois disputar un partido sin esa sensación de que o único importante é competir e ganar os puntos que tes en xogo. Para min o máis importante, por nós, polo traballo diario, polo escudo, polo club. Cada vez que os xogadores poñen esta camiseta, pois evidentemente non hai ningunha duda da súa capacidade do seu compromiso para competir,
E depois tamén polo respeto á competición, lóxicamente, porque temos que respetarnos a nos mismos e facernos respetar, non? Esta jornada coincide con el último partido de la Romareda. No sé si también eso pues tendrá un punto especial. No sé cómo ves dentro de eso tanto ese cierre de un estadio emblemático como al rival. ¿Qué esperas de ese Zaragoza? Bueno, o cierre da Romareda tamén dá unha carga emocional, sobre todo pois o aficionado do Real Zaragoza, non? E para nós tamén pois bueno, pois estar nese escenario no seu último partido, bueno, pois tamén vai quedar aí para sempre, pero realmente importante, como decías e como preguntabas, era o Zaragoza, non? O Zaragoza é un equipo que desde a chegada de Gabri pois é un equipo que intenta competir, que intenta ser un equipo ganador de duelos, que intenta arriscar o menos posible no seu inicio para ser un equipo agresivo na última zona, con moito centro lateral, con moita chegada por fora dos laterais para buscar esas situacións de centro área e buscar rematadores, con moi bo traballo do balón parado. Bueno, un equipo que se está bueno, pois aferrando a esos partidos e salvando esos partidos, sobre todo na Romareda, que salvou últimamente, que conseguiu un porcentaxe importante dos puntos. Bueno, pois aferrando un pouco esa capacidade para competir que lle imprime Gabri, non? Daquela, bueno, creo que temos que dende o principio saber que partido vamos a disputar nesa situación, saber que temos que ser contundentes nas áreas, que vai ser un rival que nos vai propoñer un ritmo alto de partido, e aí temos que responder, non? Bueno, vuelve Yere a generar pues un poco ese rum propio de cuando se acerca al mercado de fichajes, y aparte esa convocatoria en el aire de la sub-21. No sé en qué parte le está afectando, cómo lo estás viendo, y si eso también pues altera o condiciona tu trabajo y tus decisiones en torno a él. No, para nada, non. Eu creo que non lle afecta a él, non o vexo nada afectado, simplemente nós o que estamos facendo con Jere dende o día de Gijón pois intentar controlar un pouco as cargas, porque tamén leva moitos minutos en riba, e tratar de sacar del nestas últimas xornadas o mellor rendemento posible, como fixemos antes, non? Sabendo que bueno, pues que levamos eso, 40 xornadas, 40 partidos, que hai que ter en conta todo eso, pero todo o que sea externo a eso, sea selección, sea mercado, eso nin o vexo el afectado, nin me influye a min para absolutamente nada. ¿Qué tal, Óscar? Pepe Torrente para la cadena COPE. Pero en ese sentido, no sé si tenéis algún tipo de comunicación por parte de la Federación para un futbolista que, bueno, que anda ahí con molestias, de si va a entrar o no en esa lista, para guardarlo un poco en estas jornadas que el Depor no se juega nada, o no tenéis ningún tipo de comunicación por parte de la Federación? Ninguna. Y luego... Eu no. Que es importante, al final. Y luego otro tema de la semana, que aparte te afecta indirectamente porque conoces el mecanismo, que eres campeón de España, de la Copa de Campeones. Hubo ahí un cambio en la semifinal, que si el Depor jugaba la primera, que tenía que ser el miércoles y luego el jueves. No sé un poco cómo lo ves y hasta dónde puede influir, en este caso al Depor, el hecho de que le hayan retrasado un día esa hipotética semifinal. Ya sé que no te relaciona directamente, pero como conoces perfectamente lo que es esa final a 4, no sé un poco qué opinión tienes. A ver, eu creo que esas cousas de calendario de cando un partido un día antes deben estar claras dende o principio, non? Máis que outra cousa, porque para evitar ese tipo de suspicacias, non? Si se decide facer unha semifinal un día, outra semifinal outro día, pois deberían de estar claras dende o principio para evitar, repito, todo este tipo de cousas. O resto, pois, que non sean no mesmo día, cando nos xogamos eran no mesmo día, e así había a mesma recuperación para todos. Bueno, creo que os seus motivos haberá para facelas en días diferentes, pero si é certo que debían de estar, debíase saberse de antes, e si é, bueno, pues polo motivo que sea, pues telo claro para evitar ese tipo de suspicacias que pode pasar ahora, ¿no? Te preguntaba Surso por el tema del mercado y de Jeremai, el otro tema eres tú, y hay que picar piedra todas las semanas. No sé si hay alguna novedad, algo que nos puedas contar, incluso cómo lo percibes tú. No sé, un poco cómo está la situación y si ha cambiado, porque ahora sí que ya no hay absolutamente nada en juego. El otro día, bueno, pues si ganabas el golaveraje, ahora sí que el Depor ya no se juega nada, ni por arriba ni por abajo. No sé si ya ha empezado de verdad una planificación de la próxima temporada.
Dúas cousas. Bueno, por un lado, non temos ningún obxectivo en xogo a nivel clasificatorio, é relativo porque non é o mismo quedar novenos que 13º, non é o mismo quedar, pero bueno, no tema, bueno, sabedes que non me gusta falar de min nestas cousas, e cando haxa novedades pois xa se dirán. Non me gusta valorar situacións personales porque creo que sempre o dixen, e creo que hai, bueno, pois moitas cousas máis importantes, non, neste caso, e o que teña que pasar pois xa pasará, non? Una duda, porque le escuchaba, creo que era ayer o antes de ayer, al Chacho Coudet, que está en una situación, bueno, parecida, dice que él está también ya planificando la próxima pretemporada. ¿Tú estás planificando ya esa pretemporada en el caso de que sigas tenerlo todo claro? Pues imagino que ya estamos en ese proceso, ¿no? De pensar más allá de lo que es esta temporada. Pero que creo que temos aínda cousas importantes polas que pelexar pasado mañán, o domingo na Romareda, o último partido na casa en Riazor. Creo que si estou reclamando, estou poñendo que o foco, a atención en que que nos temos que competir porque non entendemos outra maneira, e temos que poñer toda a atención nos partidos. Non sería igual de creíble se estuvera xa pensando na temporada que ven, non? Como dixen hai unhas semanas, as decisións que se toman van a ser para tratar de competir cos millores xogadores posibles de cara a este partido, depois o mismo para a semana seguinte, a temporada que ven xa se pensará, non hai tempo para facelo. Que tal, Mr. Jorge Lema, Deporte Campeón? Sí que é certo que levas insistindo varias semanas no tema de seguir competindo, seguir cara adiante, pero por outra parte tamén é certo esta carga de minutos da que falamos, 40 partidos, xa non só física, senón emocional. O equipo sí que dou a sensación, sobre todo a nivel de resultados, que hai como un punto de inflexión, sobre todo desde o día do Cádiz. Non sei se é algo puntual ou casual, ou que é algo de que o equipo xa se viu salvado, e como que toda esa carga empezou a pasar factura. Non sei se eso che preocupa de alguna maneira de que pode influir para mal a ti en concreto. Non? Xa sei que dis que non é o máis importante, pero eses bons números, esa boa trayectoria que tiña o Depor baixo teu mando desde que chegaches, como que poida dar a sensación de que se emborrona, o que por outra parte foi unha temporada notable. Bueno, son moitas cousas nunha mesma pregunta, Jorge. Primeiro, creo que o equipo depois de ganar o Cádiz, bueno, tuvo ese momento que fomos a Santander, e creo que fixemos un bo partido, moi bo partido ali, aínda que na primeira parte chegamos ao descanso perdendo 2-0, pero creo que o partido foi bo, non o caso aínda que se comparábamos despois ca primeira parte de Gijón, pero creo que a primeira parte de Santander foi boa, independentemente do resultado. E despois perdemos ese partido, na casa lle ganamos ao Albacete, e despois sí que contra o Sporting non estuvemos ben, e outro día contra o Granada na primeira parte tampouco, non? Si pode haber algo de relaxación eu creo que relaxación no equipo non, porque os xogadores pois son conscientes de que cada partido temos que competir. É certo que a carga emocional que supón pois unha temporada con moita carga emocional, con moitas cousas que pasaron dende o principio, con moitos momentos onde bueno, pues onde a clasificación pois nos daba certo compromiso, non, en canto a estar nos postos de que, bueno, pues que máis comprometidos da Liga, pois sí é certo que é humano sempre, bueno, pois conseguimos ese primeiro obxectivo e queremos seguir competindo, o equipo quere seguir competindo, o equipo pero, bueno, pois vemos ao largo da tempada e da categoría pois bueno, pois exemplos similares, non, donde bueno, pois o Cádiz, o Albacete, bueno, certos equipos que ao final pois perdes un partido e sempre se achaca esa pérdida ou esa relaxación que non é tal, non? A realidade é que bueno, pois que chegamos a unha salvación matemática con 4 xornadas de marxen, con espacio para seguir ganando partidos, pero que non fomos capaces porque bueno, pois o Sporting nos superou nese primeiro partido despois deso.
pero é que hai, bueno, pues ahora que xogamos contra o Zaragoza, se recordades o partido de ida, o Zaragoza viña dos puestos de playoff, foi millor que nós, empatamos un partido, nos empataron no último minuto, pero realmente foi un partido no que nos vimos superados, no que nese día se vía un equipo que estaba peleando por seguir arriba, como era o Zaragoza, e outro como nós que estábamos intentando pois encadenar unha serie de resultados que nos fixera pois aloxarnos dos postos de abaixo, e agora pois casi no final de temporada estamos nunha situación moi diferente, non? Quizá creo que eso desde dentro sobre todo se valora moito en canto ao que podemos facer nese tramo, non? Hasta chegar a ese partido de hai dúas semanas. Que me beneficia ou me perjudica a min personalmente? É que eu creo que nunca vexo as cousas dende o punto de vista persoal para min, non? Creo que se a mí me preguntas se estou satisfeito co que fixo o equipo, pois sí, moito. Estou satisfeito co que nos fixemos desde que chegamos o día 29 de outubre. Pois evidentemente sí, porque houve moitas dificultades, porque houve moitos momentos da temporada difíciles, e porque creo que o equipo sempre dou a cara, sempre foi moi competitivo, e tratamos de seguir sendo, non queremos quedar aí. Despois o que pase, pois evidentemente, bueno, pois ao final os resultados moitas veces están bueno, pois condicionan moitas cousas, pero non creo que se vai a condicionar un traballo por dos resultados no final da tempada, aínda que sí creo que é moi importante acabar ben as temporadas, que é moi importante acabar sempre en unha sensación de crecemento continuo, e que ese crecemento que eu reclamaba aquí hai 2 meses ou 3 meses, pois queremos darlle continuidade. Sí, Adrián, nos vemos aí. Sí, Óscar, al hilo un poco de eso, entonces, ¿tú crees que no debe influir la decisión final sobre el banquillo con estos 2 últimos partidos, por ejemplo? Eu non... Se eu tuvera que tomar unha decisión dunha maneira ou outra sobre futbolistas, ou creo que a evolución, eu non valoro os futbolistas por 2 partidos que lles vexo agora, se os levo vendo a entrenar todo o ano, pero o resto eu non son quen ten que valorar ese tipo de cousas, non é a miña función, digamos. Y bueno, estos días ya no es la primera vez que han sonado o han salido en la prensa nombres, ¿no?, de posibles candidatos para el banquillo del Depor. No sé si esto te molesta, te inquieta, que te da igual. Isto é fútbol profesional, a xente ten que traballar, evidentemente, o club ten que traballar, non se pode parar, a min non me molesta absolutamente nada. É normal, creo, vamos. No eres de mojarte en estos asuntos, ya lo sé, pero lo voy a intentar. Si tuvieses ahora que decir, lo más fácil o lo más factible es que siguiese, que no. El famoso semáforo, ¿en qué color lo tendríamos? Eu encenderei o semáforo na última semana da Liga. De momento deixo un ámbar intermitente, non? Que para que pase o que queira e se pare o que queira. Non, é dicir, non vou a valorar esa situación, non? Cando acabe a temporada, pois é cando se valorará, ni sin máis. Pero bueno, sí quero deixar claro que eu cheguei aquí hai, non sei, 7 meses xa casi, ou non sei, dicindo que eu sou unha persona do club, que ven a axudar. Eu sigo sendo unha persona do club, bueno, pois a decisión pois que sea eu, o único que teño que facer é traballar, ganar partidos, e sobre todo unha cousa para mí máis importante que ganar partidos, non? Para min que sería o máis importante que a xente se identificase co equipo, se identificase cunha maneira de traballar, cunha maneira de competir, cunha maneira de sentir a competición, bueno, pois a partir de aí pois que sea o que teña que ser, evidentemente. Vale. Gracias.